Ribeira recorda a Manuel Ayaso no segundo aniversario do seu pasamento. A Corporación Municipal acompañou a filla do artista na ofrenda floral que se realizou na estatua do fillo predilecto do municipio. Hai 2 anos que a arte perdeu unha das persoas con máis talento que naceu en Ribeira. O 15 de maio do 2023, Manuel Ayaso despedíase logo dunha vida dedicada á pintura, á familia e ao seu pobo. Hoxe cumprironse 2 anos do seu pasamento e a Corporación Municipal homenaxeou o seu fillo predilecto cunha ofrenda floral na que tamén participou a filla do aguiñense. O Concello de Ribeira pretendía hoxe realizar un acto conmemorativo en lembranza do seu fillo predilecto, Manuel Ayaso, e ademais un veciño moi querido no noso Concello. Debido aos problemas de saúde que ten a súa viúva, Lucía, pois decidimos cancelar ese evento, pero non queríamos pasar a data na que pois é o segundo aniversario do pasamento do querido Manuel Ayaso, non queríamos pasar esa data sen lembralo e sen que Ribeira pois lle rendese unha merecida e xusta homenaxe. Hoxe está aquí a súa filla, está Mónica, e queremos pois facerlle esta ofrenda floral para que os ribeirenses saiban que o seu fillo predilecto está moi presente en todos nós. Neste segundo aniversario do seu pasamento, Pérez Barral recordou a súa traxectoria no mundo da arte, sendo un artista destacado a nivel internacional. Estivo dende Newark a Nova York, estivo en Madrid, a Coruña, Ribeira, por suposto, e destacou por ser un artista expresionista, con toques surrealistas, e ademais ten un gran legado que deixou unha pegada patente no noso Concello e sabemos que sempre colaboraba con todas as actividades artísticas que se desenvolvían no noso Concello, como poden ser pois, as diferentes exposicións que se facían no Museo do Gravado de Artes. Hoxe é o seu segundo aniversario do pasamento, falecía hai 2 anos, con 89 anos, e queremos, dende o Concello de Ribeira, pois lembralo, saber que está aquí presente con nós, que a súa obra pervive e pervivirá ao longo de moitos anos. E sabemos que vai a ser unha persoa importante e destacada tamén na historia do noso Concello. Por iso, hoxe, esta pequena ofrenda floral que facemos dentro da Corporación Municipal que sirva como ese acto de lembranza para que o noso fillo predilecto siga moi presente nos nosos días. No acto participaron diferentes membros da Corporación Municipal e familiares e amigos de Manuel Ayaso.